Toda boa literatura que poidas imaginar. Dende a Biblioteca de Belesar. Aos teus oídos. Pasando pola nosa radio. Bos días, aquí estamos noutra edición do programa Booktubers. Os estou acompañada por 4 alumnos de cuarto de primaria. En primeiro lugar, vanse a presentar. Bos días, eu chamome Lois. Bos días, eu chamome Alan. Hola, son Izan. Bos días, eu son Marco. Vale, pois en primeiro lugar vai comezar Lois coas súas recomendacións. A ver, Lois, que nos traes? Escollín Casa de Sastre porque mezcla narrativa e cómic. Eu escollín Bonnie vs. Mono 6, La rebelión de las máquinas, porque a mí me gusta moito e é moi interesante. Eu escollín o libro Shuriken School porque trátase de ninjas e porque é divertido. Eu escollín o libro Bonnie vs. Mono 1 porque é un libro moi destructivo e gracioso. O autor chámase Roberta Vázquez. O libro vai sobre unha casa con 5 plantas na que en cada piso vive unha flor e van facendo un desastre pola casa. Daríalle un 9,90 de 10 porque é moi divertido. Recomendaríalle a lectores que lle guste rirse moito. O autor se llama Jaime Smart, tamén ten algúns libros para nenos pequenos, ten personaxes moi divertidas e curiosos, e o libro vai de un personaxe que controla robots e malvado. O autor é Emilio Gallego. O libro trátase dunhos ninjas que intentan descubrir un segredo sobre alguén chamado Cubo. O autor chámase Jaime Smart e vai dun coello chamado Bonnie e os seus amigos que viven no bosque tranquilos ata que chega un mono malvado chamado Mono, que non para de molestar. Que pasará? Izan, ti a quen lle recomendarías o teu libro? Recomendaríamolle a lectores que lles guste a investigación. E ti, Marco? Yo recomendaríalle a lectores que lles guste a destrucción. Pois con estas 4 novedades de Booktuber despedimos o programa. Ata outra sesión. Bye. Toda boa literatura que poidas imaginar. Dende a Biblioteca de Belesar. Aos teus oídos. Pasando pola nosa radio.